Ben, bo día a todas e a todos. Se hai alguén tamén que nos siga dende a casa, que interrumpira onte ás 12 da noite, que empezara hoxe outra vez. Estamos aquí con motivo do sorteo de mesas electorais ao abeiro do Real Decreto 207/2023 de 3 de abril, polo que se convocan eleccións locais ás asambleas de Ceuta e Melilla para o 28 e as asambleas de Ceuta e Melilla para o 28 de maio de 2023 e tócanos aprobar o sorteo das mesas electorais para as eleccións locais do 28 de maio. Creo que, se non me equivoco, corresponde que baixe un representante de cada partido. Me parece que che toca, Lucía. E baixas con eles. Hola. Berta non está,
tedes copia todos, se queredes lémolas, pero se o podemos evitar, non sei se vos parece que pasemos. Vos diredes, eu non teño problema, pero creo que non fai falta, non? Cada un leva a súa copia e demais. Algúnha cuestión ao respecto? Non? Pois nada, levantamos a sesión. Moitas grazas a todos e a todas.